Estamos aquí para algo moi original nos tempos que corren, que para falar da paz. Pareceme case unha ousadía. E o que nos convoca é un libro que fala precisamente do pacifismo, titúlase Adeus ás armas. Estamos aquí co coordinador do libro, Manolo Dios, con un dos autores do libro e ademais participante nesta aventura que é o Ben Común, que tamén edita libros. Bueno, teño que dicirvos que para min volver a toparvos foi un gusto. Manolo... Vou falar deso despois. Vale, pues, vou dar a miña versión dos feitos daquela. Manolo Dios e Xoan Hermida pois, son persoas que eu coñecen hai uns anos, cando todos nos botamos a aventura común de reimaginar o ben común. Faime moita gracia que sigades utilizando o termo que tanto reivindicamos daquela e que finalmente tanto desapareceu. Foron compañeiros de viaxe na miña primeira, única e espero derradeira incursión na política activa, pero bueno, foi fascinante coñecervos. Eu creo que nunca vos lo dixen porque discutíamos moito naquela época, pero eu aprendín moitísimo de vos. Unha das cousas que aprendín de vos foi precisamente ese punto de vista, non? Ese punto de vista de aplicar a non violencia e a cultura da paz a todos os aspectos da vida, non? Sobre todo nun tempo no que a política era precisamente un espazo de confrontación e de conflito moi forte. Entón, bueno, reatoparvos e ademais, pues ter a oportunidade de ler este libro, pues volveume a aqueles tempos e volveume a resituar, non? E aquí é onde empeza pues, un pouco a reflexión que me xurdiu a min deste libro. Este libro se lee moi facilmente. Son pequenos ensaios, algún deles case diría artigo de opinión xornalístico, con voces moi diferentes, todas elas vinculadas a iso que chamamos de xeito amplo cultura da paz. E para mí foi unha oportunidade de repensar, non? A todos eles se lles propuxo a pregunta que foi do pacifismo. Claro que case parece, pues, como esta presentación, non? Unha provocación, unha ousadía, non? Neste momento no que os tambores de guerra, bueno, xa non soan, atroan, non? En todo o mundo, e especialmente en Europa. Lendo isto, lembreime que eu fui un pacifista. Eu fui unha desas pacifistas de melena longa, faldas hippies, moito símbolo da paz na miña adolescencia. E logo esquecino. Lendo este libro, pregunteime canda moitos dos seus autores por que me esquecín de ser pacifista ou por que o pacifismo acabou, bueno, relegado, non? Na miña orde ideolóxica a algo obvio, en realidade, non? É dicir, creo que nunca deixei de selo, pero quedou, pois, como se fose nun confín do disco duro, no que deixamos as obviedades, pero normalmente esquecemos que das obviedades hai que falar. Lendo este libro pensei que probablemente un dos problemas que naquela época, en cando eu era pacifista, era que confundíamos o antibelicismo co pacifismo. Probablemente porque non nos decatábamos, claro, eu tería 16, 17 anos, non nos decatábamos de que a paz, o pacifismo pode facerse en calquera entorno, non só en tempos de guerra, non? Ese bello adagio que se repite moito no libro, si vis pax para bellum, eu creo que é máis ben ao revés, non? Si vix bellum para pacem, porque probablemente hai que ser pacifista todo o tempo para que non cheguen as guerras, non só cando hai unha guerra. Daquela, claro, éramos pacifistas porque había a guerra de Irak, pero en realidade éramos antibelicistas. Eu creo que atopei no feminismo probablemente pois moitos dos elementos que a min me trouxeran do pacifismo.
E o feminismo me atraía precisamente porque cuestionaba, non, algún algo da terminoloxía tamén pacifista, non? Aquelo de vivir fraternalmente, o sea, a mí me sonaba entre cristiano e masculino, botaba un pouco para atrás, non? Cando, bueno, ao final os conceptos xa sabemos que hai que tomalos pois, no sentido simbólico. Eu creo que estaba trabucada. Seguramente pensaba que non era que o pacifismo non era válido porque non atopaba ese fundamento filosófico, non, que naquel momento eu precisaba para todo. Cos anos fun entendendo, e sobre todo moi recentemente, xa achegándome ao meu antibelicismo natural desde unhas posicións un pouco máis pensadas, que sí que había esa reflexión, non? Como demostra este libro, que sí que existe esa fundamentación non só filosófica, sino terminolóxica, sino ademais, bueno, pues, por exemplo, creo que emparenta moi ben coa teoría dos afectos actual, que podería bueno, ter ese camiño, non? Eu creo que me atopei nun certo posmarxismo antibelicista e feminista, no que sí creo que hai un lugar para un novo pacifismo, non? Creo que o que foi do pacifismo é que está aí, non? En todas estas cousas que a fin de contas non son máis que o progresismo racional, non? Ningunha persoa no seu san xuízo é antipacifista, non? Non sei como ser fascista, non? Ningunha persoa que realmente queira construir un mundo mellor se atopa mellor na guerra que na paz. Iso é unha obviedade, non? E aínda así, pois chama a atención, non? Que sigamos con este debate. Gustoume moito o artigo de Irene Comín que fala... O imaginaba. Exactamente, que fala de... Dos afectos. Que fala dos afectos e que ademais fala dos coidados, pero a mí o tema dos coidados, bueno, teño as miñas prevencións con el. A mí o que me gusta dese artigo é que explica moi ben por que a persoas como a min non se esqueceu o pacifismo, non? Na fin dos tempos. Ela fala da militarización das mentes, non? Que é como que o espírito belicista tomou a nosa forma de ver o mundo. E tamén esa idea da impotencia interiorizada, non? Nos fixeron crer que non podemos facer nada. E como acabamos crendo que non podíamos facer nada, observamos desde a pasividade ou case desde ollar para outro lado auténticas barbaridades, non? Como o que está a acontecer en Ucrania. Ese foi o momento en que a pacifista que había en min volveu en sí. Coa guerra de Ucrania creo que iso nos pasou a prácticamente todos, non? Coa guerra de Ucrania creo que todas as persoas que fomos activamente pacifistas, non? Ou polo menos estéticamente pacifistas, como pode ser unha adolescente, recuperamos aquelas vellas querencias e desde outra madurez nos preguntamos, non? Que fora de nós. O día que Rusia invadiu Ucrania, eu tive unha discusión, un debate intelectual coa miña parella, porque creo que tivemos ese debate do que o pacifismo non soubo sair, quizáis, non? Que mo din algúns dos autores deste libro. Discutíamos sobre que faríamos nos plantexamos, somos así moi de plantexarnos hipóteses, non? Que faríamos nos se fósemos ucraínos diante desa conxuntura. Entón aí eu me dei de conta de que o meu pacifismo inicial realmente tivera un sentido vital, porque diante dunha parella, dun mozo filósofo como é o meu, que ademais ten moi pensadas todas estas cousas, a ele saiu a vena heroica, que creo que fondamente testosterónica e masculina, dicindo que claro, que non se podía deixar invadir un país, que había que salvar os fillos dos perigos, etc. E claro, a min saiume a lectura pacifista case de maio do 68 que, pois, onde está escrito que non se poida que os territorios sexan de ninguén, non? Realmente temos tan claro que os ucraínos teñen que defenderse e que non se podían ceder territorios, temos tan claro que o lóxico, e aí está a toma das nosas mentes, non? Pola a militarización das nosas mentes, non? Temos tan claro que o lóxico
era armar a toda unha poboación para que quedaran loitando por un cacho de terra, non? É dicir, tan ilóxico é o que entra nun país como ilóxico é o que perde a vida e destrúe todo o resto do país por un cacho de terra, non? Eso, claro, eso ten implicacións moi fortes, non? E ao mellor tamén por iso deixei o pacifismo daquela, porque, claro, iso tamén nos confronta coa identidade, nos confronta co sentido da patria ou da matria ou dos cachos de terra, nos confronta coa idea de nación, non? Con todas as cousas que nos conformaron e que nos conformaron en realidade desde unha cultura que basea o territorio na posesión e que basea a identidade na posesión do territorio, non? Nós somos presas diso tamén, non? E de algún xeito liberarnos de todo iso para construir as nosas identidades e para construir a nosa visión do mundo, pois é especialmente complicado. E todo iso me despertou este libro, non? Despois daquel debate. A mí me sorprendía moito que el, que era esquerdista e antibelicista, pois tivese tan claro que había algo que era o modo de vida dos ucraínos polo que había que loitar. E eu me preguntaba, non? Que modo de vida? Que é un modo de vida? Ou quen ten razón realmente, non? Nese debate. E en todo caso, a razón se dilucida a tiros, non? Creo que ese é o cuido da cuestión que nos plantexa pois o espírito pacifista. Eu creo que hai posibilidade, que o pacifismo, ou polo menos o meu pacifismo, no que eu me atopo, no que eu atopo a posibilidade de recuperar aquela pacifista que fun e da que me enorgullezo porque recoñezo que agroma cando ten que agromar, é dicir, todo iso estivo aí por algo. Eu creo que xa casi un nihilismo, non? Un pacifismo nihilista que me aprendeu a posibilidade de renunciar a defenderme con tal de manter a paz, de renunciar ao territorio, a desertar, non? Eu creo que non hai nada máis pacifista que convidar aos soldados á deserción, e optar por vivir, non? Eu creo que hai que o pacifismo ao final a lección que ensina é a vida fronte á guerra, non a vida fronte á morte, porque a vida fronte á morte perde sempre a batalla, non? Pero é a vida fronte á guerra, non? E as renuncias probablemente non deben de ser consideradas renuncias, non? Sino simplemente opcións pola vida. E vivindo, aí está a ensinanza de Gandhi, non? Resistir e saber confrontar, non? E aí é onde entra toda esa cuestión da cultura da paz, da que fala tamén Federico Mayor Zaragoza no prólogo, ti no teu artigo, non? Esa necesidade de educar, non? De educar en realidade para desmilitarizar as mentes e educar para demostrarnos que somos capaces, non? Que non somos impotentes, que sí somos capaces de facer cousas, non? Que somos capaces de non deixarnos convencer por mentiras, de facernos establecer un sentido crítico cos intereses que conducen ás guerras, non? Se está falando dos carros de combate que imos mandar tanto España como outros países europeos a Ucrania, non? É tan obvio que o que estamos facendo é desfacernos de material militar obsoleto para xustificar a compra de material militar novo e, polo tanto, a fabricación con esa industria que move tantísimo diñeiro, non? E, ademais, que move un diñeiro moi perverso, porque é o diñeiro da investigación, non? Moita da investigación e os avances tecnolóxicos que se conseguen a causa, non vou dicir grazas á industria militar, non? Entón, creo que sí, que hai un lugar para o pacifismo, e este libro agradezóvolo porque se non fose porque o lin non pensaría probablemente isto, non? Eu seguiría co meu nihilismo patolóxico, co meu postmarxismo convencido, pero probablemente non recuperaría aquela pacifista que desde a emoción da vida reivindicaría sempre o non conflicto, non? Ou polo menos o non conflicto violento, claro, o conflicto dialéctico sempre é benvido. Así que grazas por escribilo, grazas por coordinalo, e oxalá que teñades moitas ocasións de facer debates e estas cosas, porque creo que o libro é para iso, precisamente, para redespertar a pacifista que hai en calquera de nós a través da súa lectura. Moitas grazas.
Bueno, entón empezou, así vou. Bueno, boas tardes. Primeiro agradecerlle a Cartabón que nos acolle aquí nesta, e agradecervos a vos, a todas vos que veñades a esta presentación, especialmente agradecerlle a Inma. É verdad que había moitos debates, con ela non había moitos, había máis con outros, non? Pero bueno, había moitos debates. É verdad que eso foi a etapa do que se chamou nova política, que morreu. Ora volvemos á vella política, volvemos a algo peor que a vella política, porque volvemos á vella política e ademais a mala política, porque había a vella política que era boa, e agora ainda por riba é bella e mala. Pero bueno, ese é outro debate que non toca no libro, non? En todo caso, si enlazando con elo, o Foro Ben Común sí que ten a intencionalidade, ou sempre tuve a intencionalidade de centrar os debates da renovación política e social nos temas que entendemos prioritarios, non? E que moitas veces os que debían de centrarse neses temas prioritarios se dedican a temas periféricos. Fixemos un libro coral sobre ecologismo político, un libro coral sobre democracia, e cando Manolo plantexou este libro coral sobre pacifismo, obviamente tocaba facelo, non? Ademais coa guerra de Ucrania. Eu me jurei e perjurei, porque xa levamos unhas cuantas presentacións, que non iba a falar de Ucrania, pero como Inma sacou o tema, non vou poder evitarlo. E ademais vou estar máis de acordo co filósofo que con Inma neste caso. Pero bueno, vou intentar dar a miña visión do que eu entendo que é a pregunta do libro, a pregunta provocativa do libro, non? Que foi do pacifismo, non? Entón, Manolo di, e me imagino que despois o dirá, que sempre que estas son 21 voces incómodas, non? Miradas, eso, voces, miradas, incómodas. En todo caso, creo que a miña ainda máis incómoda todavía, porque eu son unha especie de heterodoxo na heterodoxia do libro, e eso, bueno, eso ten que ver tamén co que eu comentaba, non? É dicir, porque creo que hai que volver ás fontes, non só as fontes culturales ou as fontes dos clásicos ou das clásicas, sino tamén volver ás fontes, mirar o que pasa tamén recurrindo a fontes veraces, non? Porque moitas veces nestes conflitos hai voces veraces, hai voces medio veraces e hai voces totalmente falsas, non? E eu creo que hai que intentar tamén discernir, non? Bueno, eu antes de nada quero dicir que non estamos no peor dos mundos, desde o meu punto de vista. A ver, hai 200 anos Kant escribía un libro que se chamaba Paz Perpetua, bueno, un opúsculo pequeno, a Paz Perpetua, e sobre eso se está basando o que é a construción do dereito internacional, da comunidade internacional, pero eso é todo moi reciente, é dicir, eso empezou despois da Segunda Guerra Mundial, coa ONU e cos tratados internacionales, coa legislación internacional, coa posta en marcha de determinados institucións para evitar non só a guerra, sino tamén o genocidio e outras barbaridades, non? E, polo tanto, estamos falando de cousas moi recientes, non? Por eso eu digo que non deberíamos ter unha mirada tampouco ultra pesimista do que pasa, non? Eu creo que, eu digo sempre que para min o gran horror foi o século XX, o gran horror foi o século XX, porque a violencia sempre estuvo, sempre foi permanente na historia, é dicir, sempre foi permanente na historia, incluso os clásicos da esquerda, incluso esos que di Inma, falan da violencia como a partera da historia, non? É dicir, como un elemento clave da evolución da historia, non? Por lo tanto, estuvo sempre presente na historia. E a diferencia do século XX cos outros séculos foi que por primeira vez as guerras daban un salto cuantitativo en número de mortos, pero tamén cualitativo en que tipo de víctimas aparecían nas guerras, non? Si nas guerras hasta o século XX eran guerras onde morrían fundamentalmente os implicados na guerra, os que iban á guerra, o século XX empezou a ser o século dos mortos que non tiñan nada que ver ca guerra, non? Na Primeira Guerra Mundial se estima que un 30% dos mortos era población civil, non tiña nada que ver ca guerra. Na Segunda Guerra Mundial ese porcentaxe se estima que chegou ao 60%, con genocidios que todos nos veñen á cabeza. E xa nos conflitos que hubo durante a Guerra Fría, que a pesar de chamarse Guerra Fría foi de todo menos fría, os mortos civiles
que non estaban implicados no conflito, fundamentalmente nenos, mulleres, xente que non pode defenderse facilmente como ancianos ou tal, chegaron ao 80%. Non? Que quere dicir eso? Cando ahora se di para parar esta guerra habría que volver ao mundo de Yalta, no fondo é volver á locura. Dicir, eu non vou a querer volver a... E máis, a miña teoría sobre a guerra de Ucrania é que esta é unha guerra que se está librando, pero que é un residuo da Guerra Fría. Dicir, de alguma maneira é un residuo da Guerra Fría. E temos que saberlo gestionar. Pero, xa digo, non creo que estemos no peor dos mundos posibles. E vou non intentar explicar. Decía... E vou intentar tamén responder a pregunta, que é do que se trata, non? Entón, eu máis que responder a pregunta que foi do pacifismo, respondería que foi dos pacifistas e das pacifistas, non? E incluso engadiría algunha outra pregunta arriesgada, pero que hai que facer, non? É dicir, se pode ter unha posición pacífica ou pacifista e á vez poder entender como países como Finlandia ou Suecia, cunha trayectoria de neutralidade, cunha trayectoria de respeto aos dereitos humanos intachable, cunha trayectoria democrática intachable, piden de repente o ingreso na OTAN. Bueno, esa é unha resposta que tamén dá resposta ao movimento pacifista, non? Ou, por exemplo, outra das preguntas incómodas, non? Como no Estado español hai 4 décadas había un 50%, cando menos, polos resultados do referéndum contrarios á OTAN, e hoxe calquera enquisa poblacional di que os contrarios á OTAN non chegan ao 6-7%. Esa é outra pregunta que terá que responderse o movimento pacifista e a sociedade en xeral, non? Porque seguramente que detrás desas preguntas hai respostas, aínda que non nos gusten, hai respostas. Bueno, eu dúas cousas máis antes de meterme un pouco na resolución das preguntas. Eu creo que hai que partir do seguinte: hoxe non hai política internacional ni política nacional. A fina línea que existía clásicamente entre a política nacional, esa que afecta aos individuos dun territorio, sea con Estado, sin Estado, o que sea, e a política internacional, esa que se dedicaban fundamentalmente os ministerios de defensa e de exteriores, eu creo que eso rompeu. É dicir, o século XXI xa non hai política internacional nin política nacional, hai política. E, polo tanto, o que pasa noutras partes do mundo nos afecta e o que facemos nós tamén afecta a outras partes do mundo. Polo tanto, esa línea divisoria clásica, eu creo que é o primeiro que hai que cuestionar, non existe esa división. O segundo aspecto é hai paz, hai paces, hai conflito, hai conflitos, porque podemos pensar que o conflito ou a violencia só ten que ver co tema das armas, non? E moitas veces hai violencia porque no fondo non hai xusticia, sea no interior dun país ou sea nas relacións internacionais entre varios países, non? E, polo tanto, o aspecto da xusticia, da democracia, tamén se pon en primeiro plano. Eu non creo que en Ucrania se este dando unha batalla entre a defensa do territorio ucraniano e a invasión imperialista do goberno ruso, non, eu creo que se está dando unha batalla entre democracia e totalitarismo. Logo intentarei explicarlo no debate, porque tampouco quero, porque logo me vai botar a culpa Manolo, que me estendo moito. Pero eu creo que ese é o debate que se está producindo, porque eu creo que, ademais, nos últimos anos que se quebrou tamén, outra das cousas que se quebrou é a línea divisoria clásica de esquerda-dereita. Podemos atoparnos, por exemplo, en Brasil, con unha confrontación social donde os dous referentes son Bolsonaro e Lula, e en cambio en política internacional, ou no caso de Ucrania, os dous apoian a Putin, un máis e outro menos. Por lo tanto, non está claro que haya unha posición clara de esquerda apoian a uns, de dereita apoio a outro, porque eu creo que tamén unha das cousas que pasou nos últimos tempos é que a esquerda, a línea divisoria esquerda-dereita non sirve para interpretar, non sirve únicamente, vale? É un elemento que hai que ter en conta, pero non é o único elemento que explica o que pasa no mundo ni o que pasa nas nosas sociedades. Eu creo que é precisamente o conflito democrático que explica máis os problemas que están pasando no mundo e nas nosas sociedades, coa auxe dos populismos e efectivamente cunha, de alguma maneira, unha volta aos conflitos de democracia-totalitarismo que parecían que estaban superados coa caída do muro de Berlín, non? Bueno, dito isto,
porque, decía Ima, porque hai 20 anos se movilizaron millóns de personas no planeta contra a guerra de Irak e hoxe parece que non se moviliza nadie contra a guerra de Ucrania. Bueno, eu teño algunhas, intento dar algunhas respostas no meu artículo e vou intentar explicar algunhas delas. A ver, eu creo que o movimento pacifista, igual que o movimento feminista e o movimento ecoloxista, son novos movimentos que non teñen nada que ver co movimento tradicional obreiro ou con outros movimentos corporativos que tiñan unha base sólida organizativa máis clara. Eu creo que xoga a favor destes movimentos que son máis transversales, polo tanto poden chegar a ter un apoio social moito máis amplo que tuveron os movimentos clásicos, pero tamén é certo que son máis líquidos. E no caso do pacifismo, moi por encima ademais do ecoloxismo do feminismo, non só é líquido, é que a súa liquidez é de tal calibre que eu creo que ten incapacidade moitas veces de marcar as asendas que quere e as marcan outros e entón ao final está atrapado nas asendas que marcan outros e outros intereses, non? Me vou a explicar. Hai 20 anos surdiu, eu creo, o que é o movimento ciudadano global. Por primeira vez en todo o planeta se mobilizaba xente pola paz, en este caso, contra a invasión de Estados Unidos de Irak. Que pasou en 20 anos para que isto desaparecera? É dicir, claro, porque podíamos decir, no, que o movimento pacifista xa viña del 11 medio morto, tal e cual. No, é que hai 20 anos demostrou que era un movimento moi potente no planeta. E máis, foi o que inaugurou o ciudadanismo global. Ningún movimento hasta ese momento, despois veo o feminismo tamén e o ecoloxismo, pero non se dera en ningún momento hasta ese momento unha movilización global das características que se deu coa guerra de Irak. Entón, que pasou nestes 20 anos? Bueno, pois eu creo que pasaron tres cousas. Primeiro, que a chamada esquerda este conflito lle é molesto. Claro, é moi fácil opoñerse a que a OTAN invade Irak. Home, ao fin e ao cabo son os nosos enemigos. Ou que Estados Unidos faga unha falcatruada en algún sitio, son os nosos enemigos. Pero ahora fan os antiimperialistas, supuestamente. Isto con retranca, non? Entón, bueno, fan os enemigos dos Estados Unidos. Entón, non nos vamos a poñer en contra deso, joder, porque ao fin e ao cabo son os enemigos dos nosos enemigos. Bueno, pois eu creo que esa dinámica perversa de que ao final, pase o que pase, a culpa sempre da OTAN e de Estados Unidos, eu creo que hai que arrachala tamén. Decir, obviamente que hai responsabilidades da OTAN en este conflito, igual que as hai noutros casos, pero non hai un país invasor e un país invadido, e non é un problema exclusivamente de territorio, é un problema de eso que chamaba Kant a paz perpetua, porque se rompen os equilibrios do estamento jurídico internacional, entramos na selva. Retrocedemos antes da ilustración incluso, volvemos a las guerras esas sí que son guerras de territorio, pero de territorio e de saqueo e de tal. Por lo tanto, que un país invada un estado reconocido pola ONU sea para quitarlle un 5% do territorio, un 10 ou un 20, ou como quería Putin anexionala inteira, hai que impedilo a todas luces, porque ademais temos un exemplo precedente, que os Sudetes no ano 38 por parte da Alemania nazi, cando se produciu a anexión dos Sudetes, que tamén se explicaba porque había unha minoría alemana perseguida ali, ao darlle os Sudetes, Chamberlain e outros pensaban que se iba a saciar o apetito voraz de Hitler. Non só se saciou, dixo, fago isto, pois agora vou facer outra. E entrou en Polonia. E agora, como entrei en Polonia, vou entrar en Francia, en Bélxica e tal. Entón, hai certo matonismo que hai que parar a comunidade internacional. Non digo que coas armas, pero hai que paralo, porque se non se para nun momento determinado, despois o conflito é máis grave. E eu estou convencido que cando Finlandia ou Suecia piden a ingreso na OTAN, non o fan con un ambiente de querer ser un país belicista ou de cambiar a súa dinámica de dereitos humanos que tiña hasta ahora. Non, simplemente ven que hostia, el enemigo a las puertas. Si que hai Ucrania, despois ven a por min. Entón, este é o gran problema. Por lo tanto, o primeiro que ten que facer os dirixentes da esquerda é ser honestos. E así como se opuseron a invasión de Irak, teñen que opoñerse a esta invasión. Porque é o mismo. Es decir, tú non podes, esto lo condeno e isto no, en función de que se me interesa ou non me interesa tal. Eso conleva a outra cosa, que é o papel dos intelectuales. Es decir, o mundo intelectual durante a guerra de Irak se mobilizou. Ou se está calado. Ou no mellor dos casos,
critica a Rusia polo seu error táctico. Vou non explicar. Eu teño escoitado intelectuales que para min hasta hai uns meses eran honorables personas decir, bueno, Rusia se equivocou porque ahora por culpa deso se fortaleceu a OTAN. E é certo, por culpa dese error táctico de Putin se fortaleceu a OTAN. O sea, unha consecuencia negativa desto. Pero isto non é o primeiro que hai que decir. O primeiro que hai que decir é que está habendo víctimas civiles. O sea, o primeiro que hai que ter un pouco de empatía cas víctimas e dicir, non, están sendo bombardeadas víctimas civiles por un exército invasor. E, polo tanto, non podo decir primeiro que hai un problema táctico, porque eso me leva á última conclusión. Pero antes de chegar á última conclusión, quero facer un inciso. Na esquerda, ou no progresismo, temos a costumbre de interpretar, e así nos vai moitas veces, que os repertorios de movilización nosos, os que nos gustan a nós, son os únicos válidos. Entón decimos, bueno, como ahora a esquerda non se moviliza e non hai manifestacións, eso querrá decir que a xente non está en contra. Non, a xente está en contra. E os estudios que se fan din que a xente está en contra desta guerra. E os estudios que se fan a nivel europeo din que o responsable desta guerra é o invasor é Rusia. Pero entón, por que non hai movilizacións tipo manifestacións? Bueno, porque o mellor o repertorio de movilización de outros sectores da sociedade non é o mismo. Non é o mismo da manifestación que a pancarta e non sei que. E entón, cando a esquerda está ausente, non hai pancarta ni manifestación, pero sigue habendo repertorios de movilización. Eu sempre poño un exemplo. A mí me gustan as verbenas, sobre todo se tocan os satélites. Entón, eu no verano vou a ver as verbenas dos satélites. Pois eu a todas as verbenas que fun este verano, en todas había un puesto da Comunidade de Montes, da Asociación de Veciños, da Asociación de Festas, recollendo axuda para a Ucrania. Por lo tanto, sí que había unha movilización social. Ou, por exemplo, como decimos moitas veces, no caso da acollida dos refugiados. Entón, sí que hai movilización social e conciencia social. O que pasa é que os repertorios da esquerda non están na rúa porque a esquerda non está na rúa. E iso nos levaría tamén que o mellor a crise non é do pacifismo, senón que a crise é da esquerda. Pero ese sería outro debate. Para rematar, e así hoxe vou ser cortiño, para rematar, decíamos antes que eso me levaba, cando isto se fai sempre co tacticismo, bueno, ahora non interesa porque en realidad o que está sendo perjudicado desto pode ser Rusia na crítica e non Estados Unidos. Bueno, pois eu creo que cando se fai eso se comete un error, non iba a decir de lesa humanidade, pero un error de gran calado. Eu sempre digo, para min hai tres tipos de pacifismo desde o punto de vista do seu orixen conceptual. Hai un pacifismo táctico, político. A mí ese non me interesa. O sea, mellor que non maten xente que maten, pero non me interesa na profundidade do análisis. Cal é o pacifismo táctico? O pacifismo táctico é alguén que no fondo non lle importaría matar a alguén, pero non o fai porque non renda políticamente. Non hubo ni unha reflexión moral, ni unha reflexión democrática, nada, simplemente, ahora non toca. Non toca porque perdemos votos, ou non nos vai, ou non nos axuda isto, a nosa causa e tal. Isto é simplemente un pacifismo, non é pacifismo, ni tan siquiera é pacifismo, é unha posición tacticista, ¿no? Pero logo hai dous que a mí sí que me interesan moito, que é o pacifismo democrático e o pacifismo ético. Non son, desde o meu punto, non son iguales. Manolo di que son iguales. Cal é a diferencia? O pacifismo democrático que vincula de maneira estratégica a paz, a loita da democracia, da justicia social e tal. E por eso a veces ese pacifismo democrático, inda que non é o superior na pirámide, porque o superior sería o ético que di sempre a paz, pase o que pase, e ese é de alguma maneira o sumum do pacifismo. Eu creo que o pacifismo democrático é o necesario neste momento, porque xa decía antes, no fondo, na batalla entre democracia e autocracia, non podes deixar tirado a un pobo que se defende, non podes deixar tirado a un país que, si cae el, os seguintes son outros, por efecto dominó, e, por lo tanto, ao final tamén somos nós implicados nesa loita, non? Por iso digo, a mí me interesa o pacifismo democrático e o pacifismo ético. O ético é impresionante. Eu non chego a ese nivel. Eu sou un pacifista democrático, ético non. Entón, en certos debates non coincidimos co que habría que facer en Ucrania, non? Pero, en todo caso, sí que teño claro, sea democrático, sea ético, e o que sí que teño claro é que cando hai unha invasión, faga quen a faga, faga Estados Unidos, faga Francia, faga Rusia, ou faga China, ou faga el Susuncorda, a posición ten que ser a mesma, de rechazo a que se estén vulnerando
os concertos internacionais, os equilibrios internacionais que tan difíciles son de crear e que Kant xa pensaba hai 200 anos e que non se puseron en marcha hasta despois da Segunda Guerra Mundial con moitas dificultades. E nada máis. Pois moitas gracias. En breve, non? Cada vez máis breve. Non é que sexan iguais o pacifismo, digamos, democrático e o pacifismo ético. O que eu digo é que non son contradictorios. É dicir, que se pode ser pacifista democrático e facelo por un gran contido ético. É dicir, que non vexo esa diferencia, pero xa sei que non son iguais. Bueno, moitas grazas, un placer estar aquí en Vigo, na librería Cartabón. Facía, non sei, ao mellor 20 anos que eu non viña por aquí, e a quen agradezo lóxicamente as facilidades para celebrar esta presentación. Aí Maribel foi moi cordial desde o primeiro momento e nos dou toda a clase de facilidades. A todos e a todas vós por achegarvos, algunhas había realmente tamén moito tempo que non a miraba, como decides os de Vigo, porque eu vivín aquí un ano, algo se me pegou. Bueno, e tamén moi contento de compartir mesa con Inma López Silva, picheleira como eu, aínda que agora resida en Vigo, escritora, profesora, colega, polo tanto, que aceitou participar nesta presentación ao berro de que feliz reencontro. Moitas grazas. E a Xoán Hermida, historiador, analista político, con quen levo percorrendo o país presentando este libro e con quen teño coincidido noutras aventuras políticas das que certamente saímos algo mareados. Algo mareados. Bueno, adeus ás armas, que foi do pacifismo. O libro que estamos a presentar non é un tratado académico, non quería selo, é dicir, hai moitos e moi bons, por certo, para analizar, para estudar, sino que o que pretendía era unha resposta concreta a unha pregunta tamén concreta, casi se me deixades a queimarroupa, non? Unha pregunta como esa de que foi do pacifismo. Darvos conta que está feita a pregunta en pasado, polo cual xa é unha provocación, porque de alguna maneira está dicindo que xa pasou o pacifismo, non? A todos os autores lles pedín un límite de espacio, 4.000 caracteres máximo, 3-4 folios, non quería máis. A verdade é que a maioría cumpliron co compromiso, aínda que houbo persoas que non o cumpriron. O primeiro, o prologuista, Federico Mayor Zaragoza, para ver quen se atreve a decirlle que non podemos aceptar máis de 4.000 caracteres, non? Quixera referirme agora a como xurde a idea do libro. Xurde moi recentemente, no verano, en xullo, cando me chama unha persoa que algúns de vos coñeceredes, seguro, que é o amigo Xulio Ríos, que foi fundador e presidente do IGADI durante moito tempo, que é especialista en asuntos de China, como sabedes, e púxose en contacto comigo para pedirme unha contribución sobre o pacifismo para a revista Tempos Novos, que incluso mesmo me suxería unha conversa con Federico Mayor Zaragoza. E eu levaba un tempo dándolle voltas a unha obra coral, a unha obra colectiva, pero non tanto un artigo de opinión, nin tanto unha conversa con Federico Mayor en este caso, senón que prefería que amigos e amigas que eu fun facendo ao longo de moitos anos de presidir o Seminario Galego de Educación para a Paz e formar parte de AIPAZ, que é a Asociación Española de Investigación para a Paz, todos esos amigos que están moi comprometidos
coa educación para a paz, coa investigación para a paz, opinaran, me deran a súa visión, digamos, de urxencia sobre esa pregunta, que foi do pacifismo. Polo tanto, escollín 21 persoas, hai algunhas que non escribiron porque non podían, Carlos Taibo, Vicens Fisas, que tamén eu quería que escribiran e non, por diferentes razóns, non puderon, pero sí que os que lle pedín participaron todos e moi activamente, a pesar de que lles dei un tempo moi limitado para escribir, para contestar. Ao final son 21 miradas máis ou menos incómodas de activistas, investigadores, investigadoras, que na actualidade forman parte dos centros máis representativos da educación e da investigación para a paz que hai no Estado español. A Fundación Per la Pau, a Fundación Cultura de Paz, o Centro de Las, o Seminario de Investigación para a Paz, CEIPAZ ou Guernica Gogoratuz no País Vasco. Non? E estas opinións desta xente moi vinculada co movimento pacifista quixen contrastalas co mundo da academia, é dicir, con xente que ve os fenómenos sociais desde unha perspectiva pois diferente, non? E entón lle pedín tamén a amigos que coñezo, colegas, profes, que opinaran sobre esa mesma pregunta, e por eso pois está Lourenço Fernández Prieto, está Emilio Grandío, está Manuel Barbeitos, está Xoán López Facal, bueno, persoas que eu admiro e que comparto con elas moitas reflexións, e eles me podían dar ese contrapunto ao mundo do activismo. Polo medio foron xurdindo outras contribucións que me pareceron moi interesantes. Por exemplo, a de Pacifistas Sen Fronteiras, de Colombia, que tamén participa, o caso de Karen Marón, que é unha xornalista de guerra argentina que está na actualidade cubrindo a guerra de Ucrania, ou José Manuel Pureza, desde o Centro de Estudos Sociais de Coimbra, onde estuvemos antonte na universidade, presentando o libro en un acto moi bonito, por certo, e o magnífico prólogo de Federico Mayor Zaragoza. É dicir, todo eso o podedes atopar no libro. En total, 21 miradas máis ou menos incómodas. Como xa comentei, non quería que fose un novo tratado académico para especialistas ou para xeoestrategas, que agora últimamente abundan moito. Calquer periodista pode opinar sobre calquer cousa, incluída a xeoestrategia internacional, non? Non, o que quería era contestacións directas a unha pregunta directa. E o título de Adeus ás armas foi cousa de Xoán Hermida, que eu non discutín, el o pode acreditar. Remite, obviamente, a famosa novela de Hemingway, e teño que recoñecer que eu prefería outro título, e o vades a entender moi pronto. Eu prefería Abaixo as armas. Abaixo as armas me parece moito máis directo, e é o título dunha famosa novela da baronesa Berta von Suttner, que foi unha valente pacifista que en tempos moito máis difíciles, moito máis sombríos que estes que estamos vivindo, foi quen de berrar contra das guerras de finais do século XIX en Europa e, sobre todo, contra da Grande Guerra, cando se chamaba solo Grande Guerra, a guerra do 14, antes de que tuéramos que poñerlle palotes para distinguilas, non? A novela tivo un éxito enorme, foi un bestseller en todo o mundo, aínda que aquí chegou algo tarde, como tantas cousas, non? A baronesa Berta von Suttner, ademais, e por eso eu quería ese título, foi a primeira muller Premio Nobel da Paz. E logo non hubo moitas, non tuvemos moitas máis, hai algunhas, pero non moitas. Pero bueno, entremos na materia. Que foi do pacifismo? Ou, se queredes, que foi dos pacifistas e das pacifistas? Onde están?
onde se acochan? Que está pasando? Onde están os abaixo asinantes, entre comillas, habituais de manifestos e proclamas, os intelectuais, os artistas? Por que non vemos accións maioritarias e globais, como dixo antes Joan, contra a guerra da Ucraína, como si as houbo extraordinarias en 2003 contra da guerra de Irak? Eu creo que antes de contestar, estaría ben que cada un de nós, cada un de vós, contestara desde o seu propio punto de vista, desde as súas propias conviccións e valores, desde o corazón, antes que responsabilizar a outros ou mesmo culpabilizar a outros, que é unha cousa que facemos con certa frecuencia. Claro que hai responsabilidades, sen dúbida, do propio movemento pacifista, do movemento pola paz en xeral, que é moito máis amplo que o pacifismo, e tamén das forzas sociais, das forzas políticas, da sociedade civil organizada. Todos temos responsabilidades. É certo que houbo movilizacións, algunhas, desde logo, minoritarias, como decía, incomparables coas de 2003. No leste, en Rusia ou na Ucraína, é comprensible. Están en guerra os pacifistas, os insumisos, os obxectores, os desertores, que tamén os hai, as súas familias e amizades, teñen moi difícil asomar a cabeza. Son a todos os efectos uns traidores e teñen que enfrontarse a unha durísima represión. Pero en Occidente, que é o que pasa? Onde están os pacifistas? Onde estamos? Teño algunhas hipótesis para explicalo, pero seguro que vos tamén as tendes. Logo no coloquio gustaríame escoitar as vosas propias hipótesis sobre algunha pregunta que vou a facer. Un exemplo do pasado pode axudarnos a entender ou a explicar o que acontece. Contra Franco todo estaba máis claro. Non digo que fose máis fácil, que non o era, senón que tiñamos un inimigo ben identificado e iso facilita moito as cousas. Contra Reagan, contra Bush, contra Aznar, todo parecía moito máis claro que contra Putin e contra Rusia, aínda que Putin sexa un malo de manual, e o seu réxime unha caricatura do que foi no pasado. E lembrade aquel dito galego, Deus é bo, pero o demo tamén é xente. Sabedes como eu que Ucraína non é Vietnam, nin os tempos son os mesmos. Tampouco é Afganistán ou Irak. Todo é moito máis complexo, todo está máis opaco, o inimigo está máis oculto e temos que descubrilo. Algunhas evidencias, ou se queredes, algunhas obviedades que está ben lembrar. Rusia é sen dúbida a invasora. Ucraína, é tamén, sen dúbida, a invadida. A OTAN, esa alianza militar da que formamos parte, que ven da bella Guerra Fría, que parecía morta, revitalizouse. A Unión Europea é súbdita dos Estados Unidos e da OTAN. Non ten voz propia. Como dicía aquel, é un moneco de ventríloco. A ONU está desaparecida. Onde queda a súa carta constituinte e o seu principal obxectivo? Evitar aos nosos fillos o horror da guerra. O armamentismo está desatado, e o belicismo. No Estado español, o gasto militar real, o orzamentado máis o secreto, o di o Centro de Las, non o digo eu, acada 27.617,43 millóns de euros. Eso significa o 2,17 do Produto Interior Bruto. Xa na actualidade, non no 2030, como di Margarita Robles que vamos a
a invertilo ou a gastalo en armamento. O que significa nada menos que 75,7 millóns de euros cada día en España. A primeira víctima dunha guerra, o sabedes ben, sempre é a verdade. Os media defenden os intereses dos poderosos e dentro deles o máis poderoso, o dicía Eisenhower, é o complexo militar industrial, que é o gran beneficiado desta e de todas as guerras. Todos aproveitan para colocar, o decías ti moi ben, os seus excedentes armamentísticos, mesmo aínda que non pasen a ITV. Os mortos, os feridos, os desprazados, os pon Ucraína e tamén Rusia. Tamén é certo, algúns mercenarios poñen ambos bandos. Todos sabemos que a guerra de Ucraína é unha guerra interposta. Se queredes, unha guerra por delegación, case que de falsa bandeira, nun taboleiro moito máis amplo, moito máis complexo. China apoia a Rusia, pero daquela maneira, en falsete. Erdogan, o Erdogan de sempre, vende, compra, fai negocios e tamén media. Fixadevos o que significa que teña que mediar Erdogan. Irán vende armamento, que novidade. Suecia e Finlandia, como dixemos, exemplos históricos de neutralidade, buscan acubillo e protección por se acaso. O país máis beneficiado da guerra son os Estados Unidos. En isto tampouco hai dúbida. Unha potencia nuclear nunca perde unha guerra. E matizo isto porque a Xan Hermida non lle gusta especialmente. Claro que Estados Unidos, potencia nuclear, perdeu guerras. Claro que Francia perdeu guerras, sendo potencia nuclear. E claro que a propia Unión Soviética perdeu guerras sendo potencia nuclear. Pero eu refírome a que unha potencia nuclear nunca perde unha guerra se se ve amenazada a súa propia integridade no seu propio territorio, que é o caso. Pensades que os Leopard e os Abrams van resolver o problema? E logo, por que non os avións de combate? E logo, que máis? Todo rematará, antes que logo, nun armisticio, seu que desexo eu, nun armisticio, nun alto fogo, nunha mesa de negociación, sabémolo ben. Por iso, canto antes suceda, menos dor e menos sufrimento. Estamos a piques de cumprir un ano de guerra atroz, como as de antes, con miles de baixas corpo a corpo. Hai quen fala xa de aproximadamente 100.000 mortos no frente ucraínos e outros 100.000 mortos aproximadamente rusos. Da guerra de Ucraína vemos aquilo que queren que vexamos. Non vemos nada que non interese contar. E poderíamos seguir, pero eu prefiro escoitarvos a vos as vosas propias hipótesis. 3 preguntas finais para todas e todos vos, para comentar. Ou é que estamos distraídos, dormidos, anestesiados, acomodados? Ou será porque os pacifistas, as pacifistas, estamos de acordo no sustancial co que acontece, coa maneira en que os estados están afrontando o conflicto? Terceira e última, ou non será porque non queremos perder o noso estatus e modo de vida? Aquel dito de Virgencita, que me quede como estoy. Unha cousa máis, o libro sairá nos próximos meses en español, con máis miradas, algunhas realmente moi interesantes,
que xestionou directamente Federico Mayor Zaragoza. Son, entre outras, as seguintes: Ingeborg Breines, unha noruega que é alta conselleira da Comisión de Premios Nobel da Paz; Gary Jacobs, que é presidente da campaña global da seguridade humana para todos; Adolfo Pérez Esquivel, Premio Nobel da Paz, medio galego, o seu pai era de Combarro e bo amigo noso; Ana Isabel Prera, diplomática guatemalteca, que tamén dedicou moitos anos a traballar na UNESCO; David Adams, un dos máximos artífices da Declaración por unha Cultura de Paz de Nacións Unidas; e tamén Negoslav Ostojic, director executivo do Centro Europeo pola Paz e o Desenvolvemento da Universidade da Paz. Máis nada e moitas grazas. Ben, agora me gustaría escoitarvos a vos, claro. Bueno, tal como se pon a situación, eu só vexo unha salida. Merco unha veiga na Lúa para facerme ali unha casa, ou en Marte, porque isto aquí cada día está pior. Eu non creo que este peor, o digo sinceramente. É certo que se un se deixa levar polo que din os medios, polo que contan os medios cada día de maneira sistemática, parecera que vivimos no peor dos mundos posibles, non? Eu recomendo sempre un libro maravilloso de Steven Pinker que se chama, en castellano, Los ángeles que llevamos dentro. El fai un análise cuantitativo moi riguroso do que foi a guerra, a violencia ao longo da historia, e chega á conclusión cuantificada de que calquer tempo pasado en este aspecto foi peor, e o cuantifica. É un estudio moi riguroso, moi académico, e que vale a pena ler. É un libro, ademais, moi voluminoso, parece disuasorio, pero é moi agradable de ler. Se titula Los ángeles que llevamos dentro. E eu creo que tira por terra esa idea que ten moita xente de que vivimos no tempo máis violento da historia. Non é verdade. O século XX, como decía Schwann, foi infinitamente peor. Faz unha referencia aos medios de comunicación e eu creo que neste momento teñen tamén un papel moi destacado neste ocultamento, non, que pode haber do pacifismo ou das ideas pacifistas. Falábamos hai moitos anos da caixa tonta e de moitas das cousas que hoxe en día nos comen, nos lavan o cerebro, e non queda espazo en moitos casos para reflexión e para afondar en temas que son tan importantes para nós, aínda que nos poida parecer que están moi lonxe, e que de alguna maneira ocultan ese sentimento pacifista que en realidade existe e que segue aí, pero que non lo tapan con cousas que non son para nada importantes nin trascendentes, e nos fan modificar un pouco esa visión que nos temos de que, ademais, ese pesimismo, non, que pode parecer que xa non se pode facer nada, non? E tamén vimos como, por exemplo, a ONU, que debería de estar xogando un papel destacado, a mellor, neste tipo de conflitos, non? Que xa son palabras maiores, ou que chegan a un mundo como Europa que pensamos que non debería, e que ese papel non se está desenvolvendo. Entón, penso que un pouco estamos aí na desgana, no ocultamento desa idea pacifista que segue estando aí, non? E que é moi difícil hoxe en día manifestarlo, porque tampouco nos dan opcións nin os medios,
nin a rúa, nin... non. Ser pacifista para moita xente segue sendo ou tendo a idea de que a condescendencia ou evitar o conflito polo conflito, que non é precisamente unha idea pacifista. Alguén quere contestar? Se non contesto eu. Digo que se leedes o libro das 21 miradas que aparecen, algunhas poden parecer contradictorias ou mesmo tamén a veces complementarias, non hai ningunha que chega á conclusión de que o pacifismo non é necesario, mesmo é imprescindible, pero hai tamén pensamento autocrítico, é dicir, xente que dice que o pacifismo o ten que facer ver. Por exemplo, Jonan Fernández, que dirixe a Comisión de Dereitos Humanos do Goberno Vasco en este momento, é probablemente dos máis autocríticos, non? E dice que o pacifismo, ao contrario do feminismo e do ecoloxismo, envelleceu mal. Envellecemos mal, de alguna maneira, non? E ele é autocrítico e dice que un pouco o pacifismo se creeu que tiña un discurso redondo, pechado, que explicaba todo, e non é verdad. Non podemos analizar co mesmo prisma os diferentes conflictos, que é algo que o pacifismo, moitos polo menos decíamos que cada conflito hai que analizalo na súa propia realidade, nos seus intereses, nas partes en conflicto, etc. Pero todos chegan á conclusión de que o pacifismo temos que readaptalo, temos que descubrilo de novo, e efectivamente temos que buscar alianzas con outros movementos sociais, os novos movementos sociais, que si foron quen de incorporar a xente moi xoven. O feminismo, o movimento feminista, foi quen de incorporar rapazas, fundamentalmente rapazas moi xóvenes, o ecoloxismo no ámbito local tamén, pero o pacifismo, lamentablemente, non fomos quen de incorporar esta xente xoven que revitalice e rexuvenezca o pensamento pacifista, non? Pero todos recoñecen a tradición do pacifismo, o pasado e o presente e o futuro que ten que ter. E respecto dos medios, efectivamente, os medios son moi manipuladores. O que falamos de militarización das mentes ten moito que ver con os medios de comunicación, non? Un dato te vou a dar. Levamos presentando este libro por todo o país. Librerías de todo o país. Mesmo en Portugal, estuvemos antonte en Coimbra, como dixe, nun curso de doutoramento do CES. Bueno, pois en todo este tempo, os medios están perfectamente informados, recibiron toda a documentación, todo. Non nos chamou, polo menos a min, non sei se a Xoán, a min, ni un solo medio de comunicación, escrito, radio, televisión, para preguntar por este libro. En plena guerra de Ucrania, co Cristo que está habendo, un libro que se pregunta que pasa, co pacifismo non é un tema que poda interesar a algún, pois non está na axenda, os medios están en outra cousa. Como que ben dis, non está na axenda nin da política, quero dicir, principalmente os partidos da esquerda, non? De que ideolóxicamente estaríamos máis por que pasou co pacifismo. O que se vexo que si hubo unha deixadez, quero dicir, eu recordo de sempre, non? Cando ti empezabas con tema ese de por la paz, un libro, outro, quizá a deixadez haya sido, eu digo, de todos nós, quero dicir, que mirábamos máis hacia outros objetivos que o que nos parecía que alguén vendría despois e pararía esa guerra daqui e dali, porque non solamente o conflito de Ucrania en estes momentos, é que hai verdadeiras aberracións
con países ocupados, non? De Yemen, Yemen, do Sáhara, mira, como tal, de Palestina e todo este rollo. Entonces, eu creo que sí temos que fazer unha chamada, un algo a que de verdad, ideolóxicamente, empecemos a despertar que o pacifismo é necesario. Eu non digo que isto sea determinante, pero é necesario para que esa carreira armamentista que solo afán as guerras que fan para o aspecto económico, non? Para seguir coas fábricas armamentísticas, pois se terminen. Entonces, ou ben hai un cambio radical nas políticas de moitos partidos políticos e asociacións, digo, de todo o mundo, ou se desde logo vamos a quedar vai quedar na deixadeza outra vez. Entonces eu creo que sí, este libro ten que avivar mentes, ten que recordar, decir, pero coño, pero si eu tal, si eu esto, si eu tal. Entonces, claro, ahora saliu pola guerra de Ucrania, pero cando os palestinos, os judíos os machacan, os organismos internacionales están para favorecer pois os poderosos, os que fan as armas, e as guerras as provocan con ese medio. Eu xa non entro no aspecto de que sea invasión polo terreno, que me imagino que habrá, como hai en moitos sitios, onde efectivamente funcionan fraccións onde o que están facendo é un xenocidio puro, pero para min o principal motivo é o seguir producindo armas e a costa de facer mortos. Pero, sigo dicindo, temos que mentalizarnos, e se ten que mentalizar esos partidos que gobernan ou que están, que son de izquierda, que ideolóxicamente tiñan que saber que isto é necesario, que a guerra non beneficia nada, quero dicir, a guerra destruye. Entonces, pero como moitas outras cousas, pois siguen quedando de lado. Cose por ose, a nivel político, como voy a dicir, se tú non faltar en eso, sabemos como as miradas están ao outro lado, mentras que o povo está pasando canutas, non? E non hai esa construcción ou esa idea de reunirse e dicir que podemos facer contra este problema. Entón, en este momento, que podemos facer para parar a guerra de Ucrania, porque iso é un xenocidio puro mundial. E non se ven nin eso, se dedican nos seus rollos, agora con o tema do programa que veñen as eleccións, pois imagínate menos todavía. E depois os medios de comunicación é imposible ver noticias veraces nas que te podes fiar, non? Sempre as leis, pero con por encima, non? Entonces, para min, o fundamental é eso, que de verdad despertemos. Que foi? Que despertemos os que de verdad nos creamos que somos pacifistas e que fagamos o que se dicía, o que dicíades antes, aquelas movilizacións como da guerra de Irak e todo eso. Igual que en esta guerra de Ucrania, como o conflito do Yemen, como Palestina, como Sáhara, como os marroquíes cos saharaos e todo este aspecto. Eu creo que, espero que isto desperte algo, porque senón estamos apañados. E non credes que porque me chama a atención, e me chama a atención tamén ao ler o libro e nas vosas intervencións, que pode haber tamén algo de cansazo, quero dicir, as movilizacións de 2002 e 2003 contra a guerra de Irak non serviron absolutamente para nada. É dicir, Estados Unidos seguiu durante moitos anos en Irak, houbo outras invasións que miramos para outro lado directamente, nin nos plantexamos dicir nada en ningún momento. Temos unha visión super eurocéntrica para ser pacifistas, porque parece que só nos mobilizamos cando nos cadra cerca, non? Éramos todos moi pacifistas coa guerra de Yugoslavia porque as cousas non podían pasar en Europa, como si as grandes guerras do mundo non se libraran todas precisamente aquí, en Europa. Somos o polvorín do mundo. Entón, a mí tamén me dá a sensación de que o pacifismo como movimento foi en realidade, non podo dicir de fracaso en fracaso, porque a ideoloxía e o fundamento ético do pacifismo desde logo é unha obviedade e seguirá estando sempre aí,
pero como movemento civil foi moi frustrante nos últimos 30 anos, poñamos por caso, non? É dicir, houve moitas movilizacións que só serviron para amosar, digamos, unha unidade, unha idea común, que é moi necesario, efectivamente, para mobilizar, pero, finalmente, non serviron de nada. Entón, eu creo que eso tamén, é dicir, vímoslo coas as movilizacións do Me Too, falabades agora, non? Porque o feminismo foi capaz de atraer a moitas mulleres. Bueno, pois porque as movilizacións do Me Too realmente tiveron unhas consecuencias, é dicir, hai un mundo anterior ao Me Too e un mundo posterior ao Me Too. Estiven lendo hoxe, por exemplo, como se levou o caso da suposta violación, o de suposta, o sea, case alucinante ter que dicilo, non? De Dani Alves, que era unha moza en Barcelona. Si non fose polas movilizacións do Me Too e todo o que provocaron, ese caso non se levaría como se levou, nin coa rapidez que se levou, nin coa delicadeza co que se tratou a víctima, incluso no propio entorno, é dicir, o VAR soubo facer as cousas, non? Claro, o pacifismo non logrou iso, porque o seu obxectivo é totalmente inacabable coas movilizacións, non? Entón, claro, iso é o verdadeiramente frustrante. Eu creo que o último gran pacifista que conseguiu algo con a movilización foi Gandhi. Bueno, costoulle a vida. Claro, entón, non sei, a mí me dá a sensación de que iso tamén é un factor que hai que meter en toda esta ecuación, non? máis recentemente Martin Luther King Tamén, algo fixo efectivamente, e sí. Nelson Mandela tamén algo conseguiu saindo da cárcel e non clamando pola loita armada, sino buscando a reconciliación nacional. Solamente voulle deixar, porque para reflexionar sobre a esquerda o especialista é Hermida. Hai un dos artigos que eu comento, que é o de Rafael Grasa, e que fai unha alegoría, unha metáfora, comparando o movemento pacifista cunha gran balea, ou cun cachalote, non? E dice que a maior parte do tempo o cachalote está no fondo, non o vemos, non? E de repente, en un momento determinado, sae violentamente, respira, está un rato e volve a sumerxense, non? Bueno, el dice que o pacifismo é algo parecido. O pacifismo xurde de maneira aparatosa, digamos, en momentos concretos e logo, digamos que se coloca en stand-by, non? En modo pausa. Bueno, algo deso pode haber. O pacifismo o que pasa é que ten outros ámbitos de actuación. Por exemplo, sin o pacifismo non se podería entender a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, a declaración, a Constitución da, bueno, a Segunda Guerra Mundial, lógicamente, pero a declaración da UNESCO, por exemplo, que é extraordinaria, non se podería entender sin o movimento pacifista. Todo o movimento de educación para a paz en todo o mundo, que se foi generalizando e que se convertiu nun eixe transversal obligatorio do currículum, tampouco sería imaginable sin o movimento pacifista, sin os educadores e investigadores para a paz. A propia defensa da non violencia a hora de afrontar os conflictos do ámbito que señan, internacionais, nacionais, interpersonais, a aceptación social con todos os problemas que hai, pero o cambio que se produce nas relacións humanas do rexeitamento da violencia ten moito que ver co movimento feminista, pero tamén co movimento pacifista, non? Cos ideais do movimento pacifista. Bueno, a declaración da cultura da paz e o desenvolvemento que tivo está en moitas constitucións de moitos países, non? É dicir, que moveuse por outros derroteiros. É certo que dice Xoán, quizáis os repertorios clásicos de movilización, digamos que están agotados, e ten moito que ver o que tú dices, o cansazo, non? Tamén. Pero hai outros repertorios de movilización, o da axuda aos desplazados, por exemplo, que é espectacular. Hai miles de nenos estudiando en España en este momento, en Galicia tamén, non? E en toda Europa, non digamos en Alemania, en Polonia, que están ali ao lado, non? Eso
tamén é de alguna maneira consecuencia do movimento pacifista e de que efectivamente en Europa vemos as cousas de maneira distinta, máis directa. Yemen queda moi lonxe e non se ve, nadie fala de Yemen. Non vos digo Birmania, sei que en Birmania hai 2 millóns de mortos e non sabemos absolutamente nada do que pasa en Birmania, non? Bueno, pois en isto tamén ten moito que ver os medios de comunicación e como eles colocan o foco donde lles interesa e ocultan absolutamente todo aquilo que non é interesante. E o movimento pacifista en este momento, pero pasou en todas as guerras, o movimento pacifista en todas as guerras foi acusado fundamentalmente de ser cómplice dun dos bandos. E agora mesmo o movimento pacifista te poden acusar de prorruso ou te poden acusar de pro-ucraíno. Bueno, o movimento pacifista está aí e ten que estar desde unha perspectiva baseada nos dereitos humanos na búsqueda de solucións pacíficas aos conflictos, non? Gandhi decía non hai camiños para a paz é o camiño, e agora nos están falando de armas para a paz e orzamentos militares, ou digo, orzamentos económicos europeos para a guerra, para chegar á paz. O sea, unha cousa que nos dan o que decíamos, a militarización das mentes, que ten moito que ver fundamentalmente con dúas cousas, co medo e ca inseguridade. A xente está moi amedrentada e está moi insegura. Se non nos explica o de Finlandia. Finlandia ten unha fronteira enorme, kilométrica, con Rusia e non quere saber nada dos rusos, do réxime ruso, e por eso busca protección, non? O que é increíble que dependa de Erdogan. Pero é así a vida, non? Perdón. Quería solo comentar así a título de anécdota personal que dentro de ese repertorio de posibilidades, de recursos de activismo, eu era o sectora fiscal dentro dese pacifismo o antibelicismo e me sorprendeu moitísimo, bueno, éramos frikis directamente en Galiza, que se coordinaba a nivel galego, entón en Vigo estaban na Cova dos Ratos, na Rúa Romil, e eu intentaba facer esa obsección fiscal e era francamente difícil, o sea, con contas persoais e demais. Entón, fai uns anos, foi, pero alucinante, fai uns anos se reunía un colectivo aí que estaba coordinado a nivel galego, entón facíamos obsección fiscal e pedíamos que, o sea, dábamos unha serie de cartos a distintos proxectos pacifistas coordinados por esta coordinadora galega e se nos tocaba pagar non dábamos unha certa cantidade. Bueno, era un follón facelo, había que decir que era moi fácil, pero non era moi fácil, había que botar contas, pillar o borrador, logo descontar unha parte que facía sempre a cuota polos países máis empobrecidos, que eran 84 euros, e o facías metendo unha carta, raspando unha casilla na renda, dicindo que eras o sectora fiscal e metías unha carta, o sea, friki total, que dependendo de onde te cuadrara, pero tiñas que meter por registro. Neses momentos había a nivel político como un rollo de que os sectores fiscales éramos pouco menos que sabe Dios que, e unha cousa así. Bueno, como se cargaron a sección fiscal? Coa sede digital. Dun ano para outro non se admitía nada por registro. E eu que non. Eu non chego, non teño un nivel económico grande e non chego a ter, o sea, eu teño que facelo co recurso que dá Facenda de facelo cos funcionarios. Entón collía eso e a partir de eso me estudiaba o que eran as cifras de investimento no Estado español en armas e os setaba a partir de aí, facía a miña carta. Bueno, pois fun a Facenda, acabei falando con un dos xefes, o sea, pedindo información ali, personándome físicamente, dando 1000 voltas por despachos e dicindo, este é o xeito que queredes cargarvos a sección fiscal. E vai me di, non, muller, é a digitalización da administración pública, o sea, se ti queres facer algo, o tens que facer, pero entón como para andar coa casilla. Bueno,
un rollo burocrático, pero logo fun a cova dos ratos, ao colectivo, no que eu estaba aportando os cartos, e o mesmo aí toda, e logo resulta que falando con eles, eu debía ser das poucas que amoquinaba pasta, porque eran así como super anarco, e xente en situacións de vulnerabilidade que non estaban facendo a sección fiscal, e me dixeron, bueno, pois se non se pode, e se quedaron así, e dixen, bueno, eu me indignara mogollón, e me sigue indignando falar deste tema, pero nunca atopei a ninguén que fixera a sección fiscal e que me comentase se non lle frustrou. Foi unha cousa, xa te digo, fai, pois, ao mellor 4 ou 5 anos. O sea, podo saber o ano mirando as miñas declaracións e dixen, bueno, pois acabou o activismo antibelicista e estar metida en follones que me van a traer líos. E me dou conta agora, cando coa presentación do libro, que dixen, claro, aí se acabou e xa dixen, hasta aquí cheguei. Eu xa, ni mani, ni leche, ni... Porque... Pero sí que me parece super importante e claro que esa é só unha pequena parte, pero si ti, eso, a desaparición do antibelicismo, ese concepto de loitar con esa lógica que nos vende a ministra, de as armas son para a paz, non, as armas nunca son para a paz, dende o meu punto de vista. Entón, claro, si como cidadáns tampouco temos ningún recurso, independentemente de onde foran parar os cartos, nin idea, non o sei, pero vamos, non tes, digamos, un referente así como cercano, como pode haber en outros movimentos, como pode ser o movimento ecoloxista ou o movimento feminista, que ten distintas organizacións, que teñen sedes nas que a xente se pode acercar e preguntar. Neste caso, xa te digo, de antibelicismo e do tema da sección fiscal, había aí ese núcleo de personas que se reunían na Cova dos Ratos, na Rúa Romil. O desaparecer eso, desaparece o referente a nivel de cidadanía, na que foran 4, sabes? E eu creo que eso pasa, ás veces, co tema do pacifismo, que está moi en academia, moi en libros, como ti dis, en institutos, que ás veces non están cercanos á cidadanía, e a cidadanía nos bombardean os medios de comunicación e te fan entrar, te obrigan a entrar en debates dese tipo. De sí, pero no. E eu sempre digo, eu as armas non as defendo, eu gasto con armas non vou a defender nunca, porque falta gasto no social, son traballadora social, e a min me parece que non pode ser, pero bueno, te fan entrar neses debates, incluso no teu entorno, coñecidos, amigos, e é como xa, bueno, deste tema non falo, xa, pero que creo que sí, que é super necesario retomar esa cuestión agora nestes momentos. Porque se ti escoitas outras persoas que poden pensar distinto, é máis fácil que te sintas tranquila de que non estás defendendo, eu que sei, a Putin ou a Severioset. Vale. Moi ben. Alguén máis quere comentar? Porque... Solo temos un planeta. Eu me pregunto se eses que están detrás da industria armamentística se deron conta diso. Canto as máis armas se boten polo aire, que estoupe misiles e demais, máis contaminado está o planeta. Me pregunto se lles fai ilusión que os fillos lle morran contaminados por armas. Porque ti botas unha bomba aquí, pero iso afecta a todo o planeta. Non creo que lles preocupe moito o planeta aos fabricantes de armas, Non creo. E o futuro dos fillos tampouco. Os fillos teñen o futuro asegurado. E contas bancarias moi grandes. Sí, pero iso non garantiza vivir nun entorno saludable, por moitos cartos que teñas. Porque non podes vivir nunha burbulla. Como di un amigo meu sobre o futuro da lingua galega, malo será que para nós non chegue. Eu creo que estes pensan iso. Algo máis ou estes señores necesitarán pechar a librería? Moitísimas grazas e que vos guste o libro.